Estamos a 23 de abril, día de San Xurxo, e tamén é esta unha xornada para celebrar os libros e a literatura. En Ferrol fano coa inauguración da súa tradicional Feira do Libro, que baixa, Andrea, pola edición número 37. Sí, dende hoxe, Día do Libro, e ata o vindeiro domingo 26 de abril, esta Praza da Constitución de Ferrol acolle unha nova edición da Feira do Libro, na que os asistentes poden conversar cos seus autores favoritos en galego e tamén informarse das últimas novidades editoriais. Esta edición, que acolle tamén unha homenaxe a Otero Pedrallo, conta coa participación de 8 librarías e 2 editoriais. Unha feira que chega nun dos mellores momentos para a literatura en galego, que xa é a opción para 7 de cada 10 lectores na nosa comunidade. Ademais, Galicia consolídase como unha sociedade lectora, xa que ao redor do 96% da poboación maior de 14 anos lee en calquera formato, unha porcentaxe que está por riba da media estatal. Desearía que houbera un pouquiño máis de oferta de libros galegos como tal, igual un pouquiño máis de segunda man, pero aínda así está bastante ben. Yo es que no soy gallega, pero sí que estoy intentando coger algunos libros en gallego para empezar a entenderme mejor con el idioma, sí, sí. Merquei un libro novo de Arantxa Portavales, Asesinato no Muiño do Cura, que é para meu pai, e despois igual xa o leo eu. Eu, cando estaba en bachiller, tiña un profesor de historia, que o seu pai escribiu un libro de historia, e pois, despois de xa 4 anos, pois deume por compralo, e despois para a miña moza pregunteille ao libreiro un clásico para non fallar, e comprei La sombra del viento, que cumple 25 anos, é unha edición especial.